días a todas e todos, benvidos e benvidas a este acto de celebración, a esta festa de aniversario dos 20 anos dos equipos de normalización e dinamización lingüística e máis a esta reconhecemento, esta homenaxe que queremos facer a Agustín Fernández Paz. Eu non vou ser mestra de cerimonias, eu saio aquí agora para saudar e máis para comentarvos brevemente o que se vai facer na mañá de hoxe. O acto vai constar de dúas partes. Na primeira vais a facer un percorrido polo que foi a historia dos equipos durante estes 20 anos, desde o seu nacemento ata o día de hoxe. Van a facer algúns dos seus protagonistas, docentes, que farán unha breve reseña de cada unha das etapas máis destacables deste camiño. Entre medias, imos presentar uns vídeos nos que pretendemos recoller unha escolma non exhaustiva, pero que quere ser representativa do moitísimo traballo feito nos equipos nestes 20 anos. A partir do enorme volume de material que nos enviaron os equipos, fixemos unha selección que os nosos compañeiros Manuel Rosales, Belén Escariz e máis Begoña González Rey se encargaron de montar contra o reloxo. A eles queremos expresar públicamente o noso agradecemento. Aproveito xa tamén para expresarlle a nosa gratitude a toda a xente que colaborou dun ou outro xeito para que pudésemos desenvolver esta actividade. A todos os participantes no desenvolvemento do acto, a todo o profesorado dos equipos, das bibliotecas, dos centros educativos en xeral que enviou este material para podermos elaborar estas presentacións. Tamén a Luís Gómez Alemunde e a toda a súa familia que se encargaron de facer a retrospectiva da historia dos equipos, a Manuel Barreiro, Rodolfo Piñeiro e Manuel Rosales que sempre nos botan unha man en todo, o Centro de Documentación Sociolingüística de Galicia do Consello da Cultura Galega que nos permitiu consultar o seu fondo de recursos no que hai moito material dos equipos. Na segunda parte do acto, os equipos de normalización e dinamización lingüística queremos avisar e coñecer o labor normalizador de Agustín Fernández Paz. Esperemos que pasedes unha mañá agradable connosco e, sobre todo, que saibades desculpar os nosos erros, os despistes, fallos técnicos que son froito de pouco tempo do que dispuxemos e da complexidade e da tarefa de coordinar esforzos procedentes de todo o país. Tamén que saibades que todo isto está feito dun xeito voluntarista, amateur, desa maneira que saiba tapar un pouco as seivas, todas estas, coa ilusión e cariño que lle puxemos froito da perseveranza naquilo que queremos.